O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, asinou esta mañá o convenio de colaboración entre Xunta, Deputación de Pontevedra e o Concello para o mantemento do Grupo Local de Atención a Emerxencias do Grove. Este grupo, formado por 13 efectivos, reforza a atención ás emerxencias no Concello nunha época onde ve incrementada a súa poboación pola chegada de turistas. O convenio vense asinando desde 2014 e conta cun orzamento global de máis de 130.000 euros. O alcalde do Grove destacou a relevancia deste convenio pola importancia tan vital que ten para o municipio este servizo, pero aproveitou tamén para solicitar a presenza dun GES permanente no Concello. Como sabedes, é unha plantilla de 13 personas que a día de hoxe xa forman parte da plantilla do Grove e este convenio axuda económicamente ao Concello do Grove porque o orzamento total solamente en personal son 250.000 euros e hoxe asinamos 75.000. Benvida se a axuda, pero desde logo podes entender todos e aproveito que está a Xunta de Diputación aquí para intentar seguir traballando conxuntamente e acadar o obxectivo de que aquí se conforme un GES permanente e que esta axuda xa sea dentro do marco de outros grupos que existen en Galicia. O deputado provincial Carlos López Font, en representación da Deputación de Pontevedra, resaltou a importancia da unión entre as tres entidades para conseguir chegar a acordos. Y desde la Diputación estamos en la firma de este convenio y en este apoyo porque entendemos que es nuestra obligación, planteado desde el Concello de O Grove, la necesidad de mantener este grupo local de emergencias, pero el incremento de la población que se produce en la época de verano y la cantidad de recursos y de espacios que se necesitan proteger en esta zona, evidentemente hacen totalmente necesario e imprescindible la existencia de este centro local de emergencias. O vicepresidente da Xunta fixo fincapé na aposta da Xunta polas emerxencias como os 24 parques comarcais de bombeiros que hai en toda Galicia, así como na creación dos grupos de emerxencias supramunicipais, aínda que asegurou que a cobertura sempre é mellorable. Levamos 7 millóns de euros investidos nos últimos 3 anos en material de protección civil, que boa falta facía en moitísimos sitios, había moito tempo que non se renovaba. Con isto quero decir que o investimento en emerxencias, que moitas veces é bastante menos lucido que outros, que parece que se ven máis porque están permanentemente, é moi necesario. O día que pasa algo realmente importante, nos damos conta da importancia de ter profesionais ben preparados, ben equipados e dispostos para intervir. Rueda subliñou tamén a presenza destes servizos no Salnés, como de emerxencias do Grove de Sanxenxo ou o Parque do Salnés coas sedes de Ribadumia e Vilagarcía.